Durante a semana pasada celebrouse o debate do Estado da Nación galega e tivemos visións diferentes a respecto da situación económica e industrial de Galiza. Podemos ver tanto na exposición que fixo o señor Feijóo como despois nas propias defensas das propostas de resolución. Por iso, ante unha das cuestións que debatimos durante o pleno da anterior semana, decía o propio presidente Feijóo que os deputados e deputadas deberían traer máis propostas á Cámara e eu esa tarde escoitaba o propio debate despois de tertulianos na Radio Galega e había unha cuestión curiosa que seguramente aos compañeros deputados e deputadas les chamará a atención, que decía un tertuliano que as comisións parlamentarias non funcionan nunca, que os grupos nunca traen ningún tipo de iniciativa, que non se debaten, bueno, que saibamos que estamos aquí calados ou que falamos realmente para nós mesmos unha especie de situación, vamos a denominarla kafkiana. Por iso traemos parte do que foi, en un momento dimos un debate a respecto da lei de creación dun Instituto de Crédito e Financiamento fora uns meses. Nesa lei propoñíase, ademais da creación dese instituto, que unha parte do propio Instituto de Crédito e Financiamento fora unha corporación industrial pública galega. Foi resetada esta proposición de lei, mas hoxe volvemos a traer esta iniciativa tamén para escoitar os argumentos de todos e todas as que conformamos esta Comisión de Industria a respecto da situación industrial de Galiza e cales son as alternativas ou as vías que entendemos que se deben seguir para sair desta situación. O índice de produción industrial, como xa se reiterou durante o debate da anterior pleno, o debate de política xeral, acumula caídas importantes dende o 2009, coa única excepción, segundo os datos que eu teño diante miña e son datos oficiais, a excepción do ano 2010. E resulta significativo que neste último ano a súa caída é moi importante, de un 8,3%, é dicir, algo que efectivamente debería ser situación de alarma cando dende o Partido Popular se fala de recuperación ou os diferentes términos que son inventados para tentar dar esa sensación de que as cousas están algo mellor. A industria galega é unha mostra da súa situación as veces que temos debatido o peche de diferentes empresas. A situación do sector naval, que se volverá a ser obxecto de debate, é clara. A situación, por exemplo, un sector clave como o eólico, por moito que se manteña o discurso oficial, é dun fiasco absoluto. As exportacións en cuestións, os índices eu traía aquí todo para poder, vir cos datos da afiliación á Seguridade Social o último mes por ramas e podemos facer un comparativo con 2009, é realmente aterrador en calquera das ramas industriais, en calquera, dende o téxtil, a fabricación de produtos farmacéuticos, fabricación de móviles, calquera, en metalúrxica, calquera dos indicadores a respecto da afiliación á Seguridade Social no ámbito da industria é realmente alarmante. Por iso a nosa proposta hoxe é unha proposta moi concreta que quero ler, que é a constitución dunha corporación industrial pública galega para incorporar aquelas empresas públicas e participacións sociedades mercantís, que son unhas cuantas as que ten a Xunta de Galicia, que cesan titulares da Xunta de Galicia, e as entidades do sector público autonómico, así como os centros de traballo de empresas públicas dependentes da Administración Central do Estado que sean transferidos ao Goberno galego. Se pode entender que esta é unha forma de intervencionismo na economía ou de planificación económica, como se quera denominar. É certo que é unha forma de, ao menos analizar cales son os sectores estratégicos na industria en Galicia, por que os sectores se quere apostar e superar tamén a política únicamente da subvención ás empresas, que como xa
tamén debatimos en reiteradas ocasións nesta comisión, atopámonos que moitas delas, despois dos anos pertinentes, pechan e deixan os traballadores fora e deixan de crear riqueza. Por iso creemos que neste momento é unha posibilidade real, que é unha aposta para sair da situación industrial e económica na que está Galiza e que, acompañada dun instituto de crédito, pois sería unha forma de reactivar a economía que, ademais de superar, como decía, algo que sí que ten que ser o obxecto da nosa preocupación, a política da subvención a empresas privadas, que a súa realmente despois repercusión no ámbito do emprego ou no ámbito da creación de riqueza é bastante deficitaria. Por iso agardamos que conte aportacións dos grupos parlamentarios e que podamos trazar unhas líneas estratégicas importantes para a creación de emprego, e esta para nós é unha proposta importante e agardamos escoitar os grupos parlamentarios e, dende logo, ao Partido Popular e cal é a súa alternativa industrial para Galiza. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Dan. Rolda dos grupos parlamentarios para fixar posicións por parte da alternativa.